Vale, agora sí. Mentras que ven a compañeira, vou recordando uns temas logísticos. Recordade que para poder falar dende a mesa tedes que darlle a micro, ubicade todos os que vaiades preguntar, e despois as normas máis xerais xa sabemos, xa dende onte, dende a fase clasificatoria e demais. Vale, xa sabedes que en canto empeces a falar nos imos lle dar o tempo para que non perdades ningún segundo e disfrutade desta experiencia. Vale. Ben, pois xa está chegando a compañeira. Baixo facemos o sorteo de posturas e idesvos preparando e comezamos, vale? Moi ben, pois benvidos e benvidas todas e todos a esta 17ª edición do Parlamento Xove, que, como sabedes, é un programa da Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude da Xunta de Galicia. Idemos acercando, facemos o sorteo de posturas para que vaiades preparando. En contra. Moi ben. Pois, tras o sorteo de posturas, vemos que o equipo da miña dereita, o CPR Plurilingüe La Salle, defenderá a postura a favor, e o equipo da miña esquerda, o CPR Santiago Apóstol, defenderá a postura en contra, que, como vos recordo, o dilema formulado é se debería eliminarse o anonimato nas redes sociais. Os encargados de xulgar este debate imos ser Gabriela Rodríguez, Tamara Cacheiro e eu mesmo, Martín Gómez. Pola miña parte, máis nada, desfrutade da experiencia, tranquilidade, calma e, sobre todo, moito ánimo. Vale? Dadme un minutiño que subo e preparo as cousiñas e xa comezamos. Vale? Mans arriba, isto é un atraco. Dádeme todo o que tedes. Quen se mova, disparo. Bo día a todos, son Jacobo Troitiño, encargado de realizar a primeira intervención do meu equipo neste debate, e nós témolo moi claro. Debería eliminarse o anonimato nas redes sociais? O meu equipo máis eu só encontrou unha única resposta, e isa é sí. A nosa postura é defendida pola nosa tese. O que é normal na vida real ten que ser na vida virtual. Defendida e evidenciada polos nosos tres argumentos. Un primeiro de desindividualización, un segundo de desinformación e un terceiro de posibilidade práctica. Antes de comezar a desenvolver a nosa liña argumental, gustaríame deixar claro a definición do termo anonimato para o correcto desenvolvemento do debate, que, segundo a Fundación FIDE, o anonimato digital é aquela imposibilidade de poderlle atribuir a un individuo concreto unha conducta determinada. Con isto dito,
presentaremos o noso primeiro argumento de desindividualización. Que faríades vos se fosedes invisibles? Igual pensaríades en espiar a vosa veciña ou os vosos amigos. Bueno, estou seguro que nada bo. Neste argumento, defendemos que o anonimato nas redes sociais afecta amplamente o comportamento das persoas e amplifican os mensaxes de odio, no caso das redes, do ciberbullying. Como se fala dende a psicoloxía, como estudos o da Universidade de Málaga, evidencian que o anonimato en Internet provoca cambios no comportamento das persoas. Isto explícase porque o anonimato reduce a responsabilidade e fai que os usuarios sintan menos consecuencias polos seus actos. A continuación falaremos do noso segundo argumento, de desinformación. Neste, sostemos que o anonimato fai que sexa moito máis fácil a transmisión de noticias falsas e bulos que poden afectar a carreira de figuras públicas e diminuir o pensamento crítico. Isto o demostramos cun estudo feito en 2025 pola Universidade de Zaragoza. E sabedes que demostrou? Demostrou que a revelación de identidade real dos usuarios fixo que a publicación de bulos diminuíra en 35% fronte ao promedio de bulos transmitidos nun só día, como promedio. Polo tanto, demostra que o anonimato o único que fai é favorecer a transmisión da desinformación. Por último, temos o noso argumento de posibilidade práctica, no cal afirmamos que nas redes sociais non só se debería eliminar o anonimato polas razóns presentadas anteriormente, senón que o noso equipo vai máis alá e demostra que hai moitos casos na nosa vida nos que non somos anónimos e, aínda así, a protección de datos é respectada. Explícome. Defendemos que limitar o anonimato nas redes é viable sen eliminar a privacidade. Do mesmo xeito que noutros ámbitos é posible que exista unha identificación básica dos usuarios sen que iso implique expoñer toda a súa información persoal. Un exemplo claro é o das entidades bancarias. Cando abrimos unha conta, o banco pídenos os nosos datos, pero non nos comparte. Pero é que non é un suposto imaginario, senón que xa está a ocorrer. Un estudo publicado na editorial Springer Nature sobre redes sociais chinesas demostrou que a verificación de identidade real fai que os usuarios publiquen contidos máis responsables e de maior calidade. Isto confirma que reducir o anonimato non só é viable, senón que é necesario para reforzar a responsabilidade digital. Porque, como di a nosa tese, o que é normal na vida real ten que selo na vida virtual. En realidade, eu son un chico de 16 anos chamado Jacobo Troitiño. Non vos quería facer nada malo, pero como ninguén vai saber quen son, moitas grazas. Moitas grazas. Ten a palabra o equipo de Santiago Apóstol para facer a exposición inicial. Bueno, perdón, estaba pensando, realmente, quería decir algunas de las cosas que tenía preparado para hoy, porque como todos aquí saben su nombre, algunas palabras empiezan a pesar demasiado. Y hay silencios que no nacen y no tienen todas ellas. Buenos días, mi nombre es Manuel y junto a mis compañeros Paula, Álvaro y Noa vamos a defender la postura en contra de eliminar el anonimato en redes sociales. Para ello, nos basaremos en nuestra tesis de que las sociedades no mueren por exceso de voz, sino por exceso de silencio. Antes de continuar, permítanme definirles un término indispensable para el correcto desarrollo de este debate. Según la Organización de Derechos Digitales, anonimato es la forma de comunicarse sin que nadie sepa quién está detrás del acto expresivo. Para que entendamos a la perfección la pregunta planteada, les expondré nuestros 3 argumentos clave que sustentan nuestra postura. Un argumento de seguridad social, un argumento de desinformación y democrático y por último un argumento de ineficacia. Comenzaré con el argumento democrático, donde afirmamos que el anonimato es una garantía fundamental para una democracia sana, ya que protege la libertad de expresión y evita el control constante hacia los ciudadanos. Cuando toda opinión puede ser rastreada y asociada a una identidad real, muchas personas dejan participar libremente por miedo a represalias políticas o laborales.
El anonimato sirve como una especie de protección democrática, permitiendo denunciar y criticar al poder sin quedar expuestos. Un ejemplo claro es el de Edward Snowden, exanalista de inteligencia estadounidense, que denunció la existencia de programas de vigilancia masiva utilizados por el gobierno de Estados Unidos. El propio Snowden explica en su libro Vigilancia permanente que este control constante provoca una sensación permanente de observación y terminen limitando su libertad de expresión. Seguiré con nuestro argumento social, donde les mostramos cómo la obligación de identificarse puede afectar a las personas más vulnerables, que utilizan Internet como uno de los pocos espacios donde pedir ayuda y expresar sus problemas sin revelar su identidad. No todos vemos Internet de la misma manera. Mientras unos ven Internet como modo de entretenimiento, otros recurren a espacios anónimos para hablar de situaciones que no serían capaces de compartir en su entorno. Víctimas de violencia, personas con depresión y colectivos marginados que recurren a estos espacios como punto de apoyo. Lo que evidenciamos con el artículo Políticas de nombres reales, realizado por la investigadora de Microsoft y profesora de universidad, Dana Boyd. Finalmente, les expondré nuestro argumento de ineficacia, donde les mostramos cómo eliminar el anonimato parte de una idea ineficaz, ya que pensar que identificar a todos los usuarios evita las conductas dañinas. Sin embargo, el problema es mucho más complejo que identificar a todos los usuarios. Parte de factores mucho más complejos, como la radicalización o la velocidad con la que circula el contenido. Al intentar vigilar a toda la población, implica vigilar a millones de ciudadanos inocentes sin garantizar una mayor seguridad. La Agencia Europea de Ciberseguridad señala que los ciberdelincuentes se esconden en cuentas anónimas o redes cifradas para mantenerse ocultos. Como consecuencia, las restricciones solo afectan al usuario común y no a los que siguen delinquiendo, que siguen encontrando maneras de cómo esconderse. Antes de terminar, déjenme recordarles nuestros 3 argumentos defendidos por nuestro equipo que avalan nuestra tesis de que las sociedades no mueren por exceso de voz, sino por exceso de silencio. Un argumento de ineficacia, un argumento de desinformación y, por último, un argumento social. El verdadero problema empezará cuando la mayoría prefiera callarse. Muchas gracias. Moitas grazas, Manuel. Ten a palabra o equipo de La Salle para comezar coas refutacións, cando queirades. Para as preguntas, lembrade tocarlle o de micrófono, vale, porque senón non se oe nada ben, vale? Estimados membros do xurado, autoridades presentes, equipo contrario. Preséntome. Eu son user 1234 e hoxe veño a facer a primeira intervención de refutación do meu equipo neste debate. Nos, ante a pregunta plantexada, situámonos totalmente a favor, defendendo esta postura coa nosa tese o que é normal na vida real ten que selo na vida virtual. Na miña quenda de refutación non só refutarei os argumentos do equipo contrario, senón que tamén farei unha ampliación da nosa liña argumental a súa vez. Dito isto, gustaríame comezar polo voso primeiro argumento, o voso argumento democrático, onde dicides que o anonimato protexe a liberdade de expresión. Ben, pero que nós xa dicíamos o noso argumento de desinformación, esta liberdade de expresión que vos estades defendendo, o que fai é unha corrente constante de bulos e desinformación na rede. Segundo un estudo da revista Humanities and Social Science Communications, en 2025
o anonimato nas redes provocou unha influencia de desinformación e ruido nas plataformas. E di que é causado por, tamén segundo un estudio realizado polo King's College de Londres en 2023, porque hai un gran número de contas falsas e de spam nas redes sociais. Afirman que estas contas crean incerteza sobre a fiabilidade da información e dificultan saber que é realmente real e que é falso. Polo tanto, esta liberdade de expresión que vos estades a defender hoxe, o único que fai é correntes de desinformación e de bulos constantes. Dito isto, gustaríame pasar polo voso segundo argumento, o voso argumento social. Neste dicides que identificarse afecta as persoas máis vulnerables. Eu non podo estar máis de acordo con vos. As persoas vulnerables son un perigo, son o maior punto de choque nas redes sociais cando se trata de recibir ciberacoso. Pero que se estes mensaxes de odio veñen precisamente de contas anónimas, xa que, segundo esta gráfica do Ministerio do Interior, o 90% dos delitos en ciberacoso veñen de contas anónimas. E tan só o 10% veñen de contas non anónimas. Polo tanto, esta vulnerabilidade que vos decides das persoas é provocada por as contas anónimas que vos estades a defender. Pensad en esta analogía. Al eliminar o anonimato, eliminamos o 90% do ciberacoso. ¿Sí? Ustedes defienden que a través del anonimato se puede transmitir desinformación, pero sin embargo, según la fuente periodística HuffPost, el 28% de los bulos sobre la Dana fueron dichos en fuentes periodísticas verídicas. Perdona, ¿la pregunta? Que básicamente la pregunta sería que no solo, la desinformación no solo se transmite a través del anonimato. Ben, pero que estamos amosando datos de que a maioría da desinformación e bulos en internet son a través de contas de anonimato. Xo decía o meu compañeiro Xacobo no noso argumento de desinformación, e xa eu amoselles un estudo de Humanities and Social Science Communication afirmando que estas contas son as principais correntes de desinformación na rede. E xa de paso, neste punto de choque, gustaríame tamén ampliar o noso argumento de desinformación, xa que segundo a análise xornalística baseada en datos reais, as contas de anónimos dominan certos debates políticos na rede e difunden información falsa que chega a millóns de persoas. Estas funcionan como medios alternativos sen identidade verificable o que lles proporciona unha maior capacidade para difundir desinformación. Ademais, esa mesma análise amosa como a dificultade para identificar os autores e bulos vese profundamente aumentada polo anonimato, ¿sí? En su refutación a nuestro argumento social hablan de que el anonimato a través de los ataques causa esos trastornos. Sin embargo, ¿qué pasa con la gente que ya trae esos trastornos sin el anonimato? Ben, eu non dicía eso, eu dicía que o 90% de a xente que fai ciberacoso as contas son anónimas. O 90% frente a un 10% tan só de xente que amosa a súa identidade real. Creo que é moi diferente e que estas persoas que vos estades dicindo que son moi vulnerables están a ser atacadas no 90% por contas anónimas. Dito isto, gustaríame finalizar polo vosso argumento de ineficacia. Dicíades que é unha medida inútil o anonimato, xa que o problema é moi complexo. Estou totalmente de acordo tamén con que o problema é moi complexo e se hai un delito, este problema vai ser aún máis complexo porque é moito máis difícil de rastrear o IP ou a identidade dunha persoa cando comete o delito. Ademais, tamén dicíades que os delincuentes usan identidades distintas para atacar nas redes sociais, ben, pero que isto está totalmente solucionado sen o anonimato. Non terían 50 contas distintas con 50 nomes distintos. Se estes delincuentes tiveran a súa cara realmente e o seu nome, non poderían utilizar contas distintas para meterse con outras persoas, polo tanto o problema xa estaría resolto. Dito isto, gustaríame repetir a nosa tese. O que é normal na vida real ten que selo na vida virtual. Ben, aínda que ao principio dixen que o meu nome era user1234, realmente son Sofía Blanco. Non sei, gústame que a xente non sepa quen son. Total, permítenmo. Moitas grazas. Moitas grazas, Sofía. Quenda para Santiago Apóstol, cando que irades. Desde hace tiempo. Quizás debería hablarlo con mi familia.
familia, quizás con mis amigos. Pero no me atrevo, porque cuando te miran a los ojos, el peso de la vergüenza es demasiado grande. Buenos días, mi nombre es Álvaro, primer refutador del equipo que se posiciona en contra respecto a la pregunta planteada de si se debería eliminar el anonimato en las redes sociales. En primer lugar, me gustaría refutar los argumentos del equipo contrario, comenzando por su primer argumento, el de desindividualización, donde afirman que el anonimato afecta al mal comportamiento de las personas, y es que no negamos que lo haga, tenéis evidencias, es cierto, pero sin embargo lo que estáis defendiendo de eliminar el anonimato ya se probó en Corea del Sur. ¿Y sabéis lo que ocurrió? En vez de reducir los mensajes de acoso, no se redujeron. Y en realidad pasó todo lo contrario. Se expusieron los datos de todos los ciudadanos, permitiendo que hackers tengan el control de esos datos y lucrarse a través de ellos. Por favor. Ese estudio de Corea del Sur data del año 2012. ¿Puede darme algún estudio más reciente que demuestre que no es útil el anonimato, confrontando con lo que sí que defendemos 15 años después? Claro, pero es que no se probó en algún otro país que haya funcionado correctamente bajo una democracia que no haya sido en Corea del Sur. Por tanto, si me queréis poner de ejemplo a China, un país que tiene bajo régimen a todos sus ciudadanos, pues me parecería que no es correcto. Ahora pasaré a refutar su segundo argumento, el de desinformación, donde afirman que el anonimato hace que sea muy fácil la difusión de bulos. También es cierto, tenéis las evidencias, pero sin embargo, ¿por qué no nos centramos tanto en el anonimato y nos centramos más en las personas que hay detrás de él, las personas que difunden esos bulos y las que los reciben? ¿Por qué no probamos como Islandia, que según el informe digital Freedom House, a través de la educación digital hace que sus ciudadanos mantengan el anonimato bajo un ambiente donde se pueda mantener sin desinformación, sin acoso en línea? Por favor. Entonces, ¿qué soluciones proponen ustedes para controlar ese anonimato y el comportamiento de las personas que están bajo una cuenta anónima? ¿Puede repetir la pregunta, por favor? ¿Qué soluciones propone usted para controlar esas cuentas bajo anonimato? Pues, por ejemplo, según la Ley Orgánica 13/2015 de España, solo y simplemente bajo un delito se podría llegar al delincuente, pero repito, únicamente cuando se cometa un delito. A través de órdenes judiciales, los policías podrían llegar hasta esta persona anónima, pero únicamente bajo el delito. Si la persona no comete ninguna infracción, mantendría todos los derechos que le pertenecen al ser anónimo. Y, en tercer lugar, refutaré su argumento de posibilidad práctica, en el que afirman que hay muchos casos en nuestra vida en el que sin el anonimato no hay problemas. Y además añaden que las redes sociales chinesas confirman que reducir el anonimato no es solo viable, sino necesario. Y esto conjunta perfectamente con nuestro argumento democrático, ya que afirmamos que el anonimato protege el debate público y la libertad de expresión. Y además añadimos la evidencia de que el Comité para la Protección de los Periodistas advierte de que países como China, Irán y Arabia Saudí los procesos de identificación obligatoria mantienen controlados a sus ciudadanos, haciendo que disminuya la crítica de poder. Y específicamente con China, las autoridades acuden a los hogares de estos ciudadanos para obligarles a eliminar el contenido que suben a redes sociales. En segundo lugar, pasaré a desarrollar nuestro argumento social, donde defendemos que además de proteger la libertad de expresión, también protege a los colectivos vulnerables que no se atreven a decir en su día a día, en su entorno cotidiano, los problemas que puedan tener, como personas que hayan pasado por una violencia de género, adolescentes que sufran acoso. Y todo esto lo evidenciamos con la investigadora Claude Pretorius, de la Universidad College de Dublín, que afirma que los jóvenes prefieren utilizar las redes sociales como un primer paso para la ayuda psicológica para después intentar solucionar su problema. Antes de terminar, déjenme recordar nuestros 3 argumentos defendidos por nuestro equipo y que avalan nuestra tesis. Las sociedades no mueren por exceso de voz, sino por exceso de silencio. Un primer argumento democrático, un segundo argumento social y, por último, un argumento de ineficacia. Porque el anonimato da voz a quienes el miedo habría mantenido callados. Muchas gracias.
Moitas grazas. Ten a palabra o equipo de La Salle para facer a segunda quenda de refutacións. Pasaxeiros para México, vai comezar o control de pasaportes. Xaime Souto? Ai, perdón, este. Xosé Calvo? Bueno, con tantas identidades xa non sei que hai que quedar a vostede. Bueno, total, permíteme. Bo día a todos e a todas, son Noela Cores e son a encargada de realizar a segunda quenda de refutación do meu equipo neste debate, onde nos situamos rotundamente a favor ante a pregunta plantexada. No primeiro lugar, gustaríame comentar un punto de confrontación entre o equipo contrario e o noso, no seu argumento democrático, onde di que os países autoritarios aproveitan a identificación de usuarios para reprimir os seus cidadáns. Ben, eu creo que o problema intrínseco neste debate non é a retirar o anonimato, que precisamente evitaría moitísimos problemas como le vamos demostrando neste debate, bulos, desinformación, ciberacoso. O problema real deses países son os réximes autoritarios polos que vive, que son as dictaduras nas que vive, e que hai que evitar por completo ese réximen, hai que acabar con eses réximes para que podamos retirar o anonimato de forma que moitas persoas se vesen beneficiadas. Sobre todo isto conecta co seu argumento social, onde din que pode afectar as persoas máis vulnerables. E que estou totalmente de acordo, señoras e señores. A xente que xa tiña problemas de depresión nas redes sociales co anonimato veis moi afectada. Así, aproveito para ampliar o meu argumento de desindividualización, onde di que os comportamentos das persoas empeoran moitísimo de cara ao anonimato. Porque, segundo un estudo de Pew Research Center, o 50% das persoas vulnerables na rede autocensúranse pola presencia de perfis anónimos. A presencia de perfis anónimos, según este estudo, implica que as persoas vulnerables poidan sentirse moitísimo máis autocensuradas e con medo a expresar as súas propias opinións, precisamente polo que defende o equipo contrario. Adiante, con súa pregunta. Ustedes defienden que al eliminar el anonimato solo funcionaría mal en regímenes autoritarios, pero entonces, ¿qué opina sobre el dato que aporté sobre Corea del Sur? Bueno, o dato que aportou sobre Corea do Sur é precisamente do ano 2012, creo que a cousa cambiou bastante dende aquela, e precisamente se non se fixeron estudos ou verificacións de que como funcionaría quitar o anonimato neses países democráticos, é precisamente polas posturas do equipo contrario que non nos deixan retirar o anonimato nos países democráticos, que é profundamente necesario, porque xa lle preguntou a miña compañera por medidas específicas que defenderan que retirar o anonimato e que deixar o anonimato é viable, é posible esas conductas vos, e non nos deron ningunha única resposta. Si adiante, Si le parece muy antigua la evidencia de Corea del Sur, ¿me podría dar un ejemplo de un país que lo haya aplicado y le haya salido bien? Estou encantada de darlle algún exemplo, pero como xa lle repetín fai 10 segundos, non temos ninguna evidencia de que xa se fixeran países democráticos precisamente por posturas como a do equipo contrario que non nos permiten levar a cabo estas identificacións básicas e totalmente necesarias. Pero, como ampliando así o noso argumento, o noso argumento de posibilidade práctica, onde dicimos que retirar o anonimato é viable, posible e necesario, e sí, que nos países democráticos tamén se debe de facer porque é posible e viable. Así, o filósofo e sociólogo contemporáneo, orixe surcoreana Bong Joon-han, por certo, Premio Princesa de Asturias xusto do ano pasado, sostén que os espazos digitais deben asumir as mesmas exixencias e responsabilidade que existen na vida social fora da rede. Explícome. Se as nosas accións en internet conlevan consecuencias reais sobre xente real, resulta lóxico que tamén existe algún mecanismo que permita asociar esas accións a xente real. O experto cree que a tendencia actual non vai cada vez cara a un anonimato maior, como defende o equipo contrario, senón cara a sistemas de identidade digital verificable que permitan combinar privacidade e responsabilidade. Porque, señoras e señores, o anonimato digital que defende o equipo contrario, como dicimos, ademais choca totalmente con o noso argumento de desinformación, porque o anonimato digital combínase co anonimato burocrático. Totalmente imposible, de feito moi difícil,
identificar a eses delincuentes que supostamente o equipo contrario pinta como moi fácil, porque as redes sociais adoitan estar radicadas en países distintos ao que se comete o delito. Para que as forzas da orde obteñan o enderezo IP do delincuente dun perfil anónimo, deben iniciarse procesos de cooperación internacional como os tratados de asistencia xurídica mutua ou do MLAT, neses tratados que aparece precisamente esta posibilidade impráctica de manter o anonimato. Un proceso que pode levar meses e que, segundo o mesmo estudo, pode totalmente reducirse ese tempo se quitamos o anonimato e se facemos un bo uso desa medida que é totalmente necesaria. Porque, señoras e señores, o anonimato absoluto nas redes sociais que propón o equipo contrario non é unha condición necesaria para preservar a privacidade. É posible identificar os usuarios sen expoñer os seus datos persoais, reforzando así a seguridade colectiva. Porque a liberdade sen responsabilidade deixa de ser liberdade e convértese en impunidade. Ubi, soquietas e bius. Onde hai sociedade debe haber normas e onde hai interacción social debe haber responsabilidade. Moitísimas gracias. Moitas grazas. Ten a palabra o equipo de Santiago Apóstol para facer a segunda quenda de refutación. Mi nombre, mi cara, mis datos, todo completamente visible. Sin embargo, quien quiso hacerme daño fue la única persona a la que nadie puede identificar. Buenos días, mi nombre es Paula, segunda refutadora del equipo que se posiciona en contra respecto a la pregunta planteada. Apoyándonos en nuestra tesis, las sociedades no mueren por exceso de voz, sino por exceso de silencio. Me gustaría comentar mi intervención refutando la tesis del equipo contrario, en la que afirman o que é normal na vida real, debe serlo na vida virtual. Sin embargo, como defendemos con nuestro argumento democrático, si en redes hoy en día está totalmente normalizado recibir acoso, insultos y mensajes ofensivos solo por mostrar una opinión, ¿también debemos normalizar esto en las calles? Yo creo sinceramente que no. Sin embargo, parece que sí. Además, personas con depresión, pensamientos suicidas, TCAs o miembros de colectivos marginados suelen recurrir a espacios anónimos para buscar apoyo o pedir ayuda. Como defendemos con un artículo de la investigadora de Microsoft, Dana Boyd, además profesora de la Universidad de Nueva York. Además, hay muchas otras soluciones que no son eliminar el anonimato, ya que, como defiende la agencia de la Unión Europea para la Ciberseguridad, los ciberdelincuentes utilizan habitualmente identidades robadas, servidores extranjeros o redes cifradas que permiten ocultarse incluso en sistemas de identificación obligatoria para ocultar el origen real de los ataques y dificultar la atribución. ¿Sí? Ben, entón como explica que eses colectivos vulnerables, un 50%, vense autocensurados pola presencia de perfis anónimos na rede? Que solución, que lle propón a ese colectivo vulnerable para que se senta seguro, se o 50% xa se sente autocensurado? O outro 50%, xa que iso só é a mitad, utilizan o anonimato para pedir axuda. Este problema podemos seguir resolvendo, xa que en España o anonimato non significa estar fora do alcance da lei. Significa que podes dar a túa opinión sen necesidade de que todos sepan o teu nome e recibas tanto acoso. Además, según a Lei Orgánica 13/2015, se está realizando unha investigación legítima e hai un delito, pódese chegar ata a persoa, só nese caso. Senón, todos temos o dereito a ser anónimos, xa que ti, cando caminas pola calle, non levas ningún cartel co teu nome, pois da mesma maneira podes circular polas redes sen que todas as persoas sepan o teu nome, sí? Pode darme algunha solución ao anonimato burocrático do que falei na miña refutación, onde di que para saber o delincuente hai que iniciar procesos de cooperación internacional? Que solución, que alternativa me propón para identificar a estes usuarios de forma legítima? Pois existen innumerables opcións, xa que como defende a ONU está a moderación inteligente, os sistemas de denuncia rápida, a educación digital e a persecución selectiva de delitos concretos. Estas herramientas permiten actuar directamente contra el agresor sin necesidad de eliminar derechos fundamentales para toda la sociedad. Ahora continuaré desarrollando nuestra línea argumental, siguiendo con el argumento social expuesto por mi compañero Álvaro, quien nos mostró que las personas en situaciones vulnerables suelen recurrir a espacios anónimos para buscar ayuda o buscar apoyo. Eliminar el anonimato podría perjudicar precisamente a quienes más protección necesitan.
La cuestión no es solo que se dice en Internet, sino quién dejaría de hablar si se pierde esa protección. Esto es especialmente evidente en casos de violencia doméstica o dependencia económica, ya que investigaciones en las universidades de Hong Kong y Pittsburgh muestran que muchas víctimas recurren a comunidades online anónimas para compartir sus experiencias, ya que el estigma, la vergüenza o el miedo dificulta la búsqueda de ayuda presencial. ¿Sí? Fala primeiro de que os delincuentes teñen posibilidades, por exemplo, a denuncia, os canles de denuncia rápida, e despois me fala vostede de que os delincuentes utilizan redes anónimas que non lle poden ser identificados. Pode deixarme claro iso? Os delincuentes utilizan redes anónimas complicadas de identificar, polo que sería completamente inútil eliminar o anonimato. Sen embargo, moitas persoas, só cando se está infringindo a lei, os servicios judiciais poden legar a intentar descubrir quen realmente está cometendo ese delito. Só nese caso. Como iba dicindo, según investigaciones de Hong Kong y Pittsburgh, muchas víctimas recurren a comunidades online anónimas para compartir sus experiencias, ya que el estigma, la vergüenza o el miedo dificultan la búsqueda de ayuda presencial. En contextos de dependencia económica o miedo a represalias, estos espacios pueden convertirse en una de las pocas vías seguras para pedir ayuda. Para finalizar, desarrollaré nuestro tercer argumento de ineficacia, ya que consideramos que eliminar el anonimato no resuelve el problema que pretende solucionar. Esta propuesta confunde anonimato e impunidad, ya que, como hemos demostrado con Corea del Sur, esta medida realmente no funciona. Cuanto más expuesta queda la sociedad, más evidente es que quienes realmente quieren hacer daño siempre buscan la forma de esconderse entre las sombras. Muchas gracias. Moitas grazas, como sabedes, agora invírtese a orde e imos ca conclusión en contra, que xa está preparadísima. Hoxe viron a dúbida antes de falar. Alguén tendo medo a pedir axuda mirando os demais os ollos. E alguén descubrir que, a pesar de estar exposto, quen quería facerlle dano seguía oculto. Bos días, o meu nome é concursora do Colexio Santiago Apóstol. Antes que nada agradecer ao público presente, equipo contrario e membros do xurado pola súa presenza hoxe aquí. Neste debate defendemos a inutilidade de eliminar o anonimato, a diferenza do equipo contrario, que defendeu que si debería eliminarse basándose na súa tese. O que é normal na vida real ten que serlo na vida virtual. E nós non estamos de acordo con isto, porque como di o noso argumento democrático, se existe ese acoso que alegan nas redes, non deberíamos estendelo hacia as rúas. Para soster a súa tese, o equipo contrario afirmou, en primeiro lugar, que o acoso afecta aos comportamentos das persoas e incrementa os casos de acoso nas redes. Sen embargo, nos demostramos que, como pasou en Corea do Sur, a desaparición do anonimato só provocou o aumento dos casos de ciberacoso. E tiveron que dar marcha atrás. No seu segundo argumento, din que co acoso é máis sinxela a difusión de noticias falsas e bulos. Frente a iso argumentamos que, según Freedom House, Islandia propón educar aos cidadáns nunha sociedade con anonimato. E este país posiciónase en primeiro lugar no mundo en liberdade digital. Por último, sostiveron que existen moitos casos na vida cotiá nos que sen o anonimato non existen problemas. Nos demostramos que, segundo o Comité para a Protección dos Xornalistas, en países como China ou Irán, un sistema de control excesivo impide aos cidadáns expresarse libremente. Así mesmo, compartimos co equipo contrario a preocupación polos abusos que se producen nas redes sociais. Porén, non estamos de acordo coa solución que propoñen, xa que consideramos o anonimato un dereito fundamental para todos os cidadáns. Lembramos que con o noso primeiro argumento democrático defendemos que o anonimato é unha garantía dunha democracia sa, xa que permite denunciar os abusos de poder sen ter represalias, o que evidenciamos con informes do Comité para a Protección dos Xornalistas. Con o noso segundo argumento social, mostramos que eliminar o anonimato pode perxudicar especialmente as persoas máis vulnerables, xa que moitas utilizan internet como un espacio seguro para pedir axuda, compartir os seus problemas ou buscar apoio sen medo ás represalias. O que evidenciamos co artigo de Dana Boyd titulado Políticas de nombres reales, abuso de poder. Por último, con o noso terceiro argumento de ineficacia explicamos que eliminar o anonimato nas redes non resolve conductas dañinas e, ademais, somete a vigilancia e a prevención de millóns de cidadáns, sen impedir que os delincuentes sigan ocultándose.
o que evidenciamos cun informe da ENISA. Os nosos argumentos foron o suficientemente sólidos como para defender a nosa tese. Las sociedades non mueren por exceso de voz, sino por exceso de silencio. O verdadeiro problema non é que existan voces anónimas, senón o que ocorre e o que desaparece cando o medo consegue silencialo. Moitas gracias. Moitas grazas. Ten a palabra o equipo de La Salle para concluir o debate. Unha máscara, un nome falso, 3 identidades diferentes. Excuso preguntar se vos parece normal. Bo día a todos, son Paloma Concheiro, a encargada de realizar a conclusión do meu equipo neste debate. Antes de nada, gustaríame agradecer aos asistentes por permitirnos participar nesta edición do Parlamento Xove. Para comenzar con esta conclusión, gustaríame reafirmar a nosa postura totalmente a favor ante a pregunta plantexada. Debería eliminarse o anonimato nas redes sociais, baseándonos en que o que é normal na vida real ten que selo na vida virtual. Agora comezarei por sintetizar brevemente o transcurso deste debate. Primeiro de todo, o equipo contrario comezou expoñendo uns 3 argumentos que quedaron totalmente cancelados polas miñas dúas compañeiras. Primeiro de todo, un primeiro democrático, onde nos falaban de que o anonimato que favorece a liberdade de expresión, que refutaron as miñas dúas compañeiras. Sofía, que o refutou con o argumento de desinformación, e o que favorece, dicindo que o que favorece é a transmisión de bulos, tal como decimos cun estudo do King's College de Londres, que di que gran número de contas falsas son as que transmiten estes bulos en internet. E logo tamén Noela, que lles dixo que o problema intrínseco que temos non é quitar o anonimato. Sinceramente, o problema real son estes réximes autoritarios dos que fala o equipo contrario. Logo falaron tamén dun segundo argumento social, onde falaban principalmente de que o anonimato favorecía as persoas principalmente vulnerables, refutado tamén polas miñas dúas compañeras, que decían que precisamente o anonimato que fai é perxudicar a estas mesmas. Primeiro de todo, como decíamos, cunha gráfica da ciberdelincuencia, no que falamos de que o 90% do ciberbullying en internet é principalmente de contas anónimas. E Noela, que refutou con o noso argumento de desindividualización, no que decimos que a un ser anónimo é moito máis propenso a transmitir e actuar información e actuar de forma moito máis agresiva. E, por último, presentaron un argumento de ineficacia, onde falaban de que era un problema moi complexo a eliminación do anonimato e que, ademais, os delincuentes utilizaban contas falsas para atacar. E Sofía lles dixo que sí que é un problema moi complexo, pero que se vostedes decides que estes delincuentes utilizan estas contas anónimas, entón o problema xa está solucionado, eliminamos o anonimato. Tras este resumo, ahora sí, recordemos os nosos 3 argumentos expostos ao comezo do debate. Un primeiro de desindividualización, onde defendemos que o anonimato nas redes sociais afecta principalmente as mensaxes de odio e o ciberbullying, precisamente polo comportamento destas mesmas, como avala a Universidade de Málaga. Un segundo de desinformación, no que sostemos que o anonimato fai que sexa moito máis sencillo transmitir noticias falsas e bulos que poden afectar a carreira de figuras públicas. E logo un último de posibilidade práctica, onde o noso equipo vai moito máis alá e dá unha posibilidade real de eliminar o anonimato sen eliminar a privacidade. Neste debate vimos actitudes totalmente anormais na vida real que solemos normalizar na vida cotiá. Eu, querido xurado, dirixo a vos. Que queredes apoiar? A sociedade anónima e insegura que propone o contrario ou a que nos propoñemos? Segura e real. Moitísimas gracias. Ben, pois moitísimas grazas aos dous equipos por este gran debate, eu creo que gran debate. Retirámonos a deliberar. Vale, moito ánimo, moita sorte e paciencia.
Bo día, benvidos e benvidas á semifinal desta edición do Parlamento Xove 2026, organizada pola Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude da Xunta de Galicia. Antes de nada, lembro a pregunta deste debate, que é a seguinte. Debería eliminarse o anonimato nas redes sociais? Para responder a esta pregunta, contamos co equipo IES Río Cabe de Monforte de Lemos e o equipo do CPR Plurilingüe La Inmaculada de Lugo. Imos xa co sorteo de posturas, entón unha persoa representante de cada equipo, por favor. Tras o sorteo de posturas, defenderá a postura a favor o Centro Plurilingüe La Inmaculada e a postura en contra o IES Río Cabe. Lembro aos membros dos dous equipos que, cando que irades na quenda de refutacións facer preguntas, tedes un botón na mesa, por favor, para usar o micrófono que vos poida escoitar toda a sala. Hai como unha voceciña, un altavoz. Ui. Imos xulgar este debate Clara García, Jaime Álvarez e o mesmo Roberto Albite. Dan un minutiño ou así, nos preparámonos e comezamos. Grazas e disfrutade. Durante anos, as redes de pedofilia operaron baixo a protección do anonimato en foros e chats sen identificación. As vítimas eran reais, os agresores invisibles. A mesma sombra que podería protexer a un activista estaba a cubrir a un depredador. Moi bons días, excelentísimo xurado, compañeiros debatintes e querido público. O meu nome é Jimena Figueroa, xunto cos meus compañeiros Antía, Oriol e Ignacio, representamos o equipo do Colexio Maristas a Inmaculada de Lugo. Neste debate non só defenderemos, senón que demostraremos que o anonimato sí deberíase eliminar. No entanto, antes de presentar a nosa liña argumental, gustaríanos aclarar algúns conceptos que consideramos clave para o mellor desenvolvemento desta. E o primeiro é o anonimato. Consiste na ocultación da identidade real que impide a responsabilidade polo que se di ou se fai en liña. Un escudo que protexe condutas dañinas. E o segundo é eliminar. Trataríase de requerir verificación de identidade para crear contas, non necesariamente revelar o nome ao público, senón garantir a trazabilidade legal. Dito isto, pasaremos a argumentar a nosa postura coa seguinte tese. A luz que guía o inocente tamén ilumina o cazador. Esta, a súa vez, ten os seus alicerces en tres argumentos. Un primeiro argumento ético-moral, no que afirmamos que o anonimato elimina os freos morais. Un segundo argumento tecnolóxico, no que afirmamos que eliminar o anonimato está dentro das nosas capacidades. E, por último, un terceiro argumento empírico, no que afirmamos que as nosas metodoloxías presentan beneficios reais. Nesta intervención vou centrarme en desenvolver o primeiro e o segundo argumento, comezando polo primeiro, o ético-moral, no que afirmamos que o anonimato elimina os freos morais. A iluminación do anonimato nas redes sociais é unha necesidade ética urxente e a evidencia académica demostra por qué. O psicólogo John Suller identificou en 2004 o efecto chamado desinhibición en liña, nun estudo do mesmo nome. Cando unha persoa non pode ser identificada, rompe o vínculo entre a súa identidade real e as súas accións digitais. E con iso desaparecen os freos morais que regulan o comportamento en calqueira comunidade. O anonimato non é un contexto neutral, é un catalizador activo do dano. Esta conclusión teórica ten confirmación empírica directa no estudo de 2022 publicado por Limbo Zhao, que demostrou que unha mostra de 620 adolescentes que o anonimato en redes erosiona a moral digital dos usuarios e que é precisamente esa erosión o mecanismo polo que o anonimato incrementa o ciberacoso. É dicir, non se trata só de ausencia de consecuencias, que tamén, pero que, ademais, o anonimato deteriora activamente a brúxula ética do usuario mentre está en liña. Continuamos así con o noso segundo argumento, o tecnolóxico, no que afirmamos que eliminar o anonimato está dentro das nosas capacidades. A nosa proposta non é unha utopía regulatoria, é unha realidade técnica perfectamente alcanzable coa infraestructura digital que xa existe hoxe. Os avances en verificación de identidade e autenticación permiten crear mecanismos eficaces e proporcionados para garantir que a
para garantir que detrás de cada perfil haxa unha persoa real e responsable. A evidencia empírica demostra que, cando os usuarios saben que poden ser identificados, o comportamento en liña mellora de forma medible. E, por último, temos o noso terceiro argumento empírico, no que afirmamos que as nosas metodoloxías presentan beneficios reais. Pero agora permítame recapitular por un momento. Acabamos de presentar unha tese. A luz que guía o inocente tamén ilumina o cazador. Esta, a súa vez, ten os seus alicerces en tres argumentos. Un argumento ético-moral, un argumento tecnolóxico e un argumento empírico. Por isto, e por moito máis, consideramos que queda suficientemente argumentado que o anonimato en redes sí deberíase eliminar. Porque a anonimidade non escolla quen protexe. Ampara a vez a vítima e o delincuente. O denunciante é o que ameaza. E cando iso ocorre, non podemos seguir defendéndoa. Moitas grazas. Grazas, Jimena. Temos que dar un aviso por deixar de utilizar máis de 10 segundos. Sabedes que en principio non ten maior trascendencia, pero a acumulación de 2 avisos suporía unha baixada na nota final, te en conta. Pasamos agora á exposición inicial en contra por Río Cabe. Cunha imaxe clara. Esta pluma representa as nosas ideas. Agora mesmo son lixeiras, sen peso, sen carga e sen resistencia. Así mesmo son as ideas nunha sociedade con anonimato. Móvense, flúen e cambian de dirección sin impedimentos. Porén, cando as túas ideas están ligadas a quen és, ao que poden facer contigo, ao que podes perder, as ideas deixan de ser simplemente como plumas e comezan a pesar como esta ladrillo. Moi bo día, o meu nome é Estefanía Fernández e neste debate xunto con o noso equipo do IE Río Cabe, formado por Verónica Caplea, África Guitián e Martín Quevedo, defenderemos a postura totalmente en contra respecto á pregunta formulada. Porque, como di a nosa tese, queremos ideas que voen, non que custen levantar. E para defender a nosa postura, basarémonos en 3 firmes argumentos que sustentarán os piares da nosa liña argumental. Un primeiro, de condición cara a expresión e o pensamento. Un segundo, de exposición dos datos persoais e un terceiro, de igualdade radical. O noso primeiro argumento sobre condición cara a expresión e o pensamento defende que a eliminación do anonimato é aceptar unha liberdade de expresión condicionada polo medo. Cando unha persoa pode ser xulgada, sinalada ou castigada socialmente polas súas ideas, é precisamente nese momento cando o anonimato deixa de ser unha opción e convírtese nun mecanismo esencial de protección. O filósofo John Stuart Mill xa advertía na súa obra On Liberty que silenciar unha opinión, incluso unha errónea, empobrece a unha sociedade inteira, porque limita a nosa capacidade de achegarnos á realidade. Pero hoxe non precisamos de censura directa para silenciar ideas. Abonda con medo ás consecuencias. O noso segundo argumento, de sobreexposición de datos persoais, xa que eliminar o anonimato das redes sociais implica algo moito máis doado do que parece. Implica converter a nosa información persoal nun dato máis dentro dun sistema que xa demostrou non saber protexelo. Porque cando falamos de eliminar o anonimato, falamos de introducir mecanismos de identificación obrigatoria, datos biométricos, recoñecemento facial, información persoal. Isto é unha transferencia masiva de información a unha rede que nunca controlamos. Un artigo de Yao Kaufman, abogado especialista en privacidade de datos, titulado A recopilación de datos da seguridade de identidade de 2024, sinala que os sistemas de verificación tenden a sobrerecollida de datos, almacenando máis información necesaria, o que incrementa significativamente o uso, os usos individuos e filtracións. E o noso terceiro argumento, de igualdade radical. Xa que se queremos falar de xustiza nunha sociedade digital, debemos acudir a unha das teorías da filosofía contemporánea máis influentes, a de John Rawls. Na súa obra fundamental, A teoría da xustiza, Rawls introduce o concepto do velo da ignorancia. Segundo este concepto, unha sociedade xusta
é aquela cuxas normas sean aceptadas por persoas que non saben que rol ocuparán nela, sen coñecer o seu estatus, capacidades, xéneros. E por que é importante isto? Porque elimina absolutamente todos os privilexios á hora de tomar decisións. A nosa postura e os nosos argumentos son claros. Así pois, antes de rematar a miña quenda, permítame recordar a nosa firme e contundente tese. Queremos ideas que voen, non que custen levantar, que sustenta os nosos 3 firmes argumentos. Un primeiro, de condición cara a expresión e ao pensamento. Un segundo, de exposición dos datos persoais. E un terceiro, de igualdade radical. Porque o perigoso, señoras e señores, non é falar sen nome. O máis perigoso é vivir co medo a dicilo co propio. Moitísimas grazas. Grazas, Estefanía. Pasamos agora coa primeira refutación do equipo La Inmaculada, que defenderá a postura a favor. Londres, 2011. Un grupo de delincuentes utiliza a mensaxería anónima de BlackBerry Messenger para organizar uns disturbios na cidade. O resultado, tendas queimadas, persoas feridas, unha cidade en caos. Os organizadores tardaron semanas en ser identificados se que chegaron a selo, e a anonimidade non serveu para protexer a ninguén, senón serveu para ser arma para sementar o caos. Moi bons días, excelentísimo xurado, compañeros debatentes e querido público. O meu nome é Oriol Torán e xunto ao meu equipo defendemos a postura completamente a favor dentro deste debate. Antes de desenvolver os argumentos propios, referirémonos á exposición do equipo contrario. Primeiro, mencionades na vosa tese que as ideas cambian de dirección. E nos dimos exactamente, isto é correcto, as ideas sempre cambian de dirección, especialmente cando existe o anonimato. Ese cambio de dirección, cando existe o anonimato, é completamente negativo. Como expusiéramos no noso primeiro argumento, que se me desees continuar, desenvolverei agora mesmo. No primeiro argumento, afirmamos que o anonimato elimina os freos morais. Os danos resultantes do ciberacoso xerado por este anonimato son cuantificables e graves. Un estudo de cohorte prospectivo publicado en 2025 en The Lancet, unha revista moi famosa de medicina, por Nagata et al. Titulado Cyberbullying, Mental Health and Substance Use Experimentation Among Early Adolescents, concluiu que as vítimas de ciberacoso teñen un risco de condutas suicidas 2,62 veces maior que a media, ademais de maiores índices de depresión e problemas de atención. A súa pregunta? Que sucede coas minorías que teñen medo a falar por medo a ser silenciadas debido á eliminación do anonimato? A eliminación do anonimato non nos dicimos que sexa que cada persoa teña que ser pública para cada persoa na internet, senón que sexa identificable para os gobernos, para as autoridades judiciais e para calquera autoridade responsable de entregar calquer tipo de pena ou calquer tipo de castigo a xente que incumple as normas e os reglamentos, xa sexa de lei ou xa sexa dun sitio web específico. Continuamos. No voso primeiro argumento, falades de que a liberdade está condicionada polo medo. Pero que pasa se esa liberdade é demasiada? É dicir, e non digo que a liberdade sexa mala, que pasa cando a liberdade resulta en comportamentos negativos? Isto é a idea debatida no noso terceiro argumento, porque no noso terceiro argumento, onde afirmamos que as novas metodoloxías presentan beneficios reais, falamos de que a crenza do anonimato está directamente relacionada coa agresión cibernética. Por favor, a súa pregunta. Se a identidade a vai a ter o Estado, que garante que este non vai a facer un mal uso dos nosos datos, como, por exemplo, en réximes autoritarios? Pois non pensamos que se existe un réxime autoritario non deberían utilizarse estas leyes, pero, por exemplo, nun país democrático como España ou no país que sí que o implementou, por exemplo, Corea do Sur con efectos reais, sí poderíamos usalo. En España, en a Unión Europea en xeral, utilízase o Reglamento Xeral de Protección de Datos que asegura que calquer uso de datos polo goberno sexa xustificado e sexa legalmente limitado.
No voso segundo argumento afirmades que a eliminación do anonimato causa sobreexposición dos datos privados de cada persoa, pero como acabamos de mencionar, o Regulamento Xeral de Protección de Datos elimina esta posibilidade. Polo tanto, este argumento é no verítimo, igual que o primeiro, como mencionei anteriormente. Finalmente, no como último ataque, mencionades a teoría de xustiza no voso terceiro argumento, e que as normas deberían ser aceptadas sen saber a rol, e que, finalmente, que esta teoría elimina os privilexios na toma de decisións. Pero os privilexios, realmente considerades que un privilexio é poder insultar a xente, poder utilizar o anonimato de forma negativa, porque isto é o uso maioritario que se fai. Finalmente, continuarei desenvolvendo o meu terceiro argumento. O punto de partida está na relación entre a crenza do anonimato e a agresión cibernética. O estudo longitudinal Protectors of Anonymous Cyber Aggression, The Right, de 2014, realizado con 274 estudantes ao longo dun ano en 5 plataformas diferentes, demostrou que a percepción de poder actuar sen ser identificado, é dicir, que unha persoa crexa que sexa inmune, é un preditor causal da ciberagresión. É dicir, canto maior a confianza sexa do usuario en non ser descoberto e non ter pena ou ser impune, maior o seu risco de caer en condutas agresivas. Finalmente, seguirei co meu último segundo argumento. No noso segundo argumento afirmamos que eliminar o anonimato está dentro das nosas capacidades. Igual. O noso segundo argumento, onde afirmamos que está dentro das nosas capacidades, é demostrado mediante o estudo de Jen et al., onde un estudo quasi natural de Cure or Poison 2021 demostrou que 600.000 participantes tiveron unha menor exposición ás diferentes noticias falsas e bulos cando non existe anonimidade. Moitas grazas. Hostia, tío. Sabemos que paraches no segundo 10, xa foi cousa humano do clic, vale? En todo caso, continuamos agora coa seguinte refutación, neste caso do equipo Río Cápez, que defenderá a postura en contra. Unha idea sen peso, móvese, explórase, atrévese. En cambio, sen anonimato, non se move igual. Non porque sexan peores, senón porque custa. E cando algo custa máis, reduces, controlas, eliminas. Non desaparecen as malas ideas, desaparecen aqueles que implican risco. E as ideas importantes sempre implican risco. E nós queremos ideas de bo, non que guste levantar. Moi bo día, o meu nome é Verónica Caplea e realizarei a primeira refutación do noso equipo que neste debate posicionase totalmente en contra a pregunta plantexada, baseándonos en 3 argumentos. Pero antes de comezar a desenvolvelos, permítame refutar o equipo contrario, que comezan coa definición do anonimato, no que din que é un escudo que protexe, pero realmente a quen protexe? Que sucede? Coas minorías silenciadas. Como explicamos no noso terceiro argumento de igualdade radical baseado na teoría de xustiza de John Rawls, unha sociedade xusta é aquela onde as decisións non dependen da posición ou da identidade das persoas. O anonimato no entorno digital acerca este ideal á práctica, a ocultar a identidade, reducir o peso do estatus, os prexuizos e as xerarquías sociais reducen o peso da nosa identidade, permitindo que as ideas se evalúen polo seu contido e que non pesen como a un ladrillo. A súa pregunta? Vostedes citan as minorías silenciadas como beneficiarios de anonimato, pero realmente ese mesmo colectivo é tamén o máis atacado por contas anónimas de odio. Entón, que nos protexe máis, o anonimato do agresor ou a posibilidade de identificalo? Podería repetir a súa pregunta? Sí. Vostedes citaban as minorías silenciadas como beneficiarias de anonimato, pero tamén esos colectivos son os máis atacados por contas anónimas de odio.
Entón, que nos protexe máis? O anonimato do agresor ou a posibilidade de ser identificado? Pero realmente son esas minorías as que peor reciben o anonimato. Como explica o Foro Mundial de Economía, nun estudo escrito por Marianne Bertram e Sendal Multani no 2024, publicaron currículos idénticos no que só se diferenciaban os nomes. Os resultados eran claros. Nomes como Greg e Emily recibían o 50% máis de chamadas e respostas en comparación con nomes de minorías como Lakisa ou Jamal. É dicir, non cambia o contido, cambia quen o presenta e con iso cambia a valoración. E este fenómeno non desaparece nas redes sociais, senón que replícase. No voso segundo argumento tecnolóxico falades de que é posible grazas aos avances de verificación de identidade, pero claramente, como explicamos no noso segundo argumento de sobreexposición dos datos persoais, isto non así. Como explica John Kaufman, xefe global de privacidade e protección de datos en Jumio, empresa líder en verificación de identidade digital, sinala en a recopilación de datos na seguridade da identidade que os sistemas de verificación tenden a sobrerecollida de datos persoais, almacenando máis información da necesaria e aumentando o perigo a filtracións. Efectivamente, poñédenos en perigo mostrando a nosa identidade. Ademais, neste mesmo argumento, o segundo, tecnolóxico, falades de que mellora o comportamento, pero é realmente unha mellora ou é silenciar a nosa sociedade? Como explicamos no noso primeiro argumento de condición cara a expresión o pensamento. O chilling effect, analizado pola American Civil Liberties Union, evidencian que cando as persoas saben que poden ser identificadas, reduce drásticamente a súa participación en debates públicos, evitando opinar sobre cuestións polémicas e autocensurándose. Entón, equipo contrario, estades silenciando a nosa sociedade. A súa pregunta? Como justificades o acoso dende contas anónimas que non sente responsabilidade polos seus actos? Permítame dicirvos que, como explica a Comisión Europea de Comisión de Comunicaciones de Corea nun artigo chamado A implantación de identidade en Corea do Sur entre 2007 e 2012, os comentarios negativos ao eliminar o anonimato só reduciron un 0,9% en 5 anos. Esta restricción só quitoulles a liberdade de expresión que era moito maior que o beneficio. Polo tanto, equipo contrario, estades silenciando e non estades quitando o que decides que é ciberbullying. Dito isto, continuarei cos nosos argumentos. Un primeiro de condición cara a expresión e pensamento, no cal demostramos que silenciar unha opinión e incluso unha errónea empobrece a nosa sociedade inteira, porque limita a nosa capacidade de achegarnos á verdade, como indica John Stuart Mill na obra Liberty. Un segundo argumento de sobreexposición dos datos persoais, no cal demostramos que eliminar o anonimato nas redes non é un simple cambio e converter a nosa identidade nun dato máis dentro dun sistema totalmente desprotegido e que escapa do noso control, como evidencia Joe Kaufman. E un terceiro argumento de igualdade radical. Unha sociedade que teme a expresarse acaba pensando menos, creando menos e sendo menos. Pero nós queremos ir as que voy, non que nos levantar. Moitas grazas. Grazas, Mica. Pasamos agora á segunda refutación do equipo La Inmaculada, que defenderá a postura a favor. O foro anónimo 8chan foi o lugar onde se publicaron os manifestos de 3 tiradores masivos en 2019, Christchurch, El Paso e Poway.
3 masacres, decenas de mortos, un espazo onde sobreviviu durante anos porque ninguén tiña nome. A anonimidade non estaba dando voz aos silenciados, estaba dando un megáfono aos asasinos. Moi boas tardes, excelentísimo xurado, compañeros debatintes e público asistente. Hoxe eu, Ignacio Pera Troncoso, vou facer a segunda refutación a favor en nome do Colexio Maristas Inmaculada de Lugo. Pero antes de pasar coa nosa argumentación, me gustaría falar do equipo contrario. Primeiro, dicir novos o primeiro argumento que a anonimidade é o escudo e que defende a sociedade das injusticias, cando nós opinamos todo o contrario. A anonimidade é a espada, é o arma, xa que, como dicimos no noso argumento no cal afirmamos que o anonimato elimina os freos morais, si o anonimato podería ser o medio de defensa, pero só se cumpren ríxidamente todas as normas, polo cal non podería haber nin desinformación nin ciberacoso, sendo isto un caso utópico. Logo, no vosso segundo argumento, falades de como se aumenta o perigo se non se está o anonimato polo sobrealmacenamento de datos. Pero vostede que pretendes facer cos datos ao iniciar sesión aun sendo a conta anónima? Porque se decides que non fai falta estes datos, estaríais dicindo que se poderían crear contas falsas para máis ciberacoso, máis ataques, entón sería unha medida descompensada que só perxudicaría a sociedade. Relacionado con isto, me gustaría facer unha pregunta para a vosa seguinte intervención, que sería, quen tería os datos? As autoridades, entón podería haber sobornos, o goberno, entón se podría xerar unha tiranía, ou as empresas que poden vender a información. Agora, gustaríame pasar coa nosa argumentación. Presentamos unha tese que di, a luz que ilumina o inocente tamén guía o cazador. Sí? Non credes que mostrando a nosas identidades é moito máis fácil que nos roben a nosa propia identidade e que a falsifiquen a nós mesmos? Eu, como digo, ti, ao iniciar sesión para non ter contas falsas, esa información xa está na rede. Ahora hai que ver onde está, porque está nun lugar, polo cal ao final a información va a seguir aí, haya ou non haya anonimato, polo cal dá igual neste debate. Sí? Pero non creen que a información que se proporciona actualmente, que son números de teléfono ou direccións de correo electrónico, non é comparable con unha identificación real como pode ser un número de DNI ou un pasaporte? Pero nós non defendemos que hai que poñer o DNI ou o pasaporte. Cando decimos que non hai que eliminar o anonimato, defendemos que o nome da persoa ten que ser público para o resto da xente da red social. Agora, continuando, esta tese ten os seus alicerces en 3 claros e simples argumentos. Non vou a contestar máis preguntas. Un primeiro argumento ético-moral no cal afirmamos que o anonimato elimina os freos morais, xa que as consecuencias do ciberacoso están claras e a cadea causal tamén, xa que indo cal atrás dende o efecto esta acción, o ciberacoso. Mais atrás, os factores agravantes, a desinhibición e eliminación da moral digital e a causa da cadea completa, o anonimato. Logo, temos un segundo argumento tecnolóxico no cal afirmamos que eliminar o anonimato está dentro das nosas capacidades, xa que a proposta xa descansa en sistemas que funcionan en datos como os que presentamos en Identifiability, Risk and Information Credibility in Discussion of Moral Ethics. Xa que se ve que eliminar o anonimato non é viable, senón que é eficaz e, segundo a evidencia, crea un espacio digital máis transparente e responsable. E, por último, un terceiro argumento empírico, que afirmamos que as nosas metodoloxías presentan beneficios reais. Cal é o mesmo mecanismo psicolóxico que explica este efecto? Pois Wang e Gai, en 2020, proporcionan a resposta no estudio The Effects of Anonymity, Invisibility, Asynchrony on School-Aged Children in China. O anonimato activa a desconexión moral, a capacidade de actuar agresivamente sen sentir culpa nin remordimento. Polo cal, permítame recapitular por un momento. Hemos presentado a nosa tese, a luz que guía ao inocente tamén ilumina ao cazador. Esta ten os seus alicerces en 3 claros e simples argumentos. Un primeiro argumento ético-moral, un segundo argumento tecnolóxico e un terceiro argumento empírico. Polo cal, por a nosa parte, creo que está completamente probado que sí, debería eliminarse o anonimato. Moitas grazas. Grazas, Ignacio. Pasamos agora á segunda refutación do equipo Río Cabe, que defenderá a postura en contra.
E o problema non remata aquí, porque o peso acumúlase. Cada vez que alguén pensa, isto pode traerme consecuencias, isto vai afectar a miña reputación, isto pode perjudicarme, engádese máis e máis peso. E chega un momento no que xa non é unha elección, é silencio. Non porque non haxa ideas, senón porque pesan demasiado. En ese momento, a sociedade cambia. Xa non fala quen ten algo que dicir, fala quen pode permitirse dicilo. Moi bo día, o meu nome é África Guitián e son a encargada da segunda refutación argumentativa do noso equipo que neste debate se posiciona totalmente en contra fronte á cuestión plantexada. A nosa tese está sostida por 3 sólidos argumentos, pero antes de comezar a desenvolvelos, permítanme refutar ao equipo contrario. Comezando polo seu primeiro argumento, de carácter ético, no que afirman que co anonimato eliminamos os mecanismos que regulan a nosa convivencia. Mais a nosa convivencia tamén é regulada polo noso pensamento crítico, porque unha democracia forte está suxeita por nós, que somos que debemos saber que está ben e que está mal. Entonces, vostedes prefiren que non pensemos, que non teñamos dereito a decidir o que está ben e o que está mal, en vez de eliminar a nosa liberdade de expresión? Porque, como se explica no periódico estadounidense Huffington Post, obligaron a identificarse. En Harvard analizaron 42 millóns de comentarios deste periódico e atoparon unha caída drástica dos comentarios, que foi moito maior a caída dos comentarios negativos. É dicir, deixamos de opinar por medo ao que nos vayan a dicir. Gustaríame seguir co seu terceiro argumento, de carácter empírico, no que falan de que a identidade crea beneficios reais e que non hai agresións cibernéticas. E poño o exemplo de Corea do Sur. Permítanme dicirlles que en Corea do Sur implantouse a identidade entre os anos 2007 e 2012, en páxinas web, non en redes sociais. Ademais, podemos ver que en estes 5 anos só baixaron os comentarios negativos en un 0,9%. Esta lei quedou eliminada no ano 2012 porque as liberdades que se oprimían eran moito maiores ao descenso dos comentarios negativos. A súa pregunta? Se non foi en redes sociais, por que é relevante a este debate? Como? Se non foi en redes sociais esta medida, por que é relevante a este debate? Non sei, dixeron a vostedes que foron os que dixeron que no seu terceiro argumento en Corea do Sur se implantou a identidade e que funcionou. Por eso estou dicindo con este artículo publicado na Comisión de Comunicacións de Corea que isto non foi así. Ademais, falan de que a nosa tese, que as ideas cambian de dirección cara ao negativo co anonimato. Pero que é realmente o negativo? Porque non é negativo non cuestionarse o que está ben e o que está mal, ou silenciar a colectivos vulnerables por medo a falar. A súa pregunta? Falaban tamén do peso da responsabilidade, pero como xustifican o acoso masivo de contas anónimas que non teñen esta responsabilidade? Gustaríame dicirlles, sobre eso iba a falar agora mesmo, que o acoso non ven dado polo anonimato, porque segundo un estudo realizado pola Universidade de Arizona no que analizaron case 6.400 comentarios, concluíron que a agresividade dos comentarios non ven dada polo anonimato, senón polo tema do que se trata. Por exemplo, os comentarios eran moito máis agresivos cando se trataba de temas deportivos que cando se falaba de temas culturais, como poden ser lecturas ou filmes. Ademais, demostraron que os usuarios máis activos nas redes eran os menos agresivos. Agora sí, permítanme continuar desenvolvendo a nosa liña argumental. O noso primeiro argumento de condición cara a expresión ou pensamento e o noso segundo argumento de sobreexposición dos datos persoais xa foron expostos pola miña compañeira Verónica. Por iso, permítanme centrarme no noso terceiro argumento, que é de anonimato como igualdade radical, que expón que a eliminación de anonimato nas redes sociais elimina o uso democrático e igualitario destas e máis dos seus algoritmos. Como xa comentou a miña compañeira Estefanía, John Rawls no seu libro A teoría da xustiza explica que cando a identidade desaparece, redúcese o impacto das xerarquías sociais, as ideas compiten nun terreo máis equilibrado e diminúe a influencia do status previo. Pero isto non é só filosofía. Hai evidencia empírica clara, como xa comentou a miña compañeira Verónica, de que a identidade cambia como se perciben as ideas. Un exemplo especialmente revelador procede da investigación realizada por Sandy Mullaintain e Marian Bertrand no ano 2004, no que enviaron numerosos currículums idénticos, nos que só se diferenciaba o nome do candidato. O resultado foi claro. Aqueles nomes asociados a maiorías sociais como Emily ou Greg obtiñan casi un 50% máis de respostas que os asociados a minorías como Laquisha ou Yamal. Non cambiaba o contido, só cambiaba quen o presentaba, e con iso cambiaba a valoración.
Este fenómeno non desaparece no espazo digital, ao contrario, replícase constantemente. A identidade segue actuando como filtro invisible que amplifica unhas voces pero reduce outras. Con todo, antes de rematar a miña intervención neste debate, gustaríame recordar a nosa tese. Queremos ideas que voen, non que custen levantar. E cito a John Stuart Mill, un recoñecido político e filósofo británico, que dixo así: non importa quen fala, senón o que se di, porque ás veces a verdade necesita ocultar o seu rostro para poder ser escoitada. Moitas grazas. Grazas, África. Agora invírtese a quenda e comeza a postura en contra de Río Cabetón. Ao comezo vimos isto, dúas formas de ideas, unha que pode moverse e outra que custa levantar. O anonimato non cambia o contido das ideas, cambia o seu peso. Moi bo día, o meu nome é Martín Quevedo, conclusor do meu equipo. En este debate nos posicionamos en contra a cuestión formulada, de aí a nosa tese. Queremos ideas que voen, non que custen levantar. E para sustentar esta postura, o noso equipo desenvolveu 3 argumentos, mas primeiro, permítame comentar o desenvolvemento do equipo contrario neste debate. Comezaron cunha definición de anonimato, na que din que este é un escudo que protexe, mas, como dixe a miña compañeira Verónica, evidenciando no noso terceiro argumento de igualdade radical, a quen protexe realmente? A minorías ou a persoas de alto estatus? Despois falaron dun primeiro argumento, que trata que se non eliminamos o anonimato, eliminamos os mecanismos que permiten a convivencia. Ao que respondemos dicindo que a nosa convivencia tamén é regulada co pensamento crítico, que é o que fai forte unha democracia, tal e como mostra un estudo de Harvard, e como dixo a miña compañeira África. Despois falan dun segundo argumento, no que din que os avances tecnolóxicos permiten unha verificación exitosa e segura dos usuarios e que mellorarán os debates nas redes sociais, sobre o que refutamos dicindo que isto é unha mellora ou unha causa do futuro silencio, que terá lugar por medo a críticas negativas. E por último, o seu terceiro argumento, no que din que a identidade permite que non hayan agresións cibernéticas, ao que respondemos dicindo que existe un estudo no que se implementou a identidade e o odio, así se reduciu un 0,9% en 5 anos, señoras e señores, tal e como di a nosa compañeira Verónica, polo que este argumento queda totalmente derrocado. Por outro lado, o meu equipo baseouse en 3 argumentos para defender a nosa postura. Un primeiro de condición cara a expresión de pensamento, apoiado polo Chilling Effect e polo experimento On Liberty, de John Stuart Mill, onde defendemos que ao eliminar o anonimato as persoas teñen medo a expresar a súa opinión e, como consecuencia, alcanzamos unha sociedade que non se cuestiona e que non avanza. Un segundo de sobreexposición de datos persoais, no que denunciamos que o sistema non é capaz de protexer tan gran cantidade de datos persoais e que estos poden ser utilizados con fins que non desexamos, apoiado polo artigo de Joe Kaufman. E un terceiro de igualdade radical, no que grazas ao estudo de John Rawls, Teoría de Xustiza, demostramos que reflexionamos sobre que as opinións que se expresan nas redes sociais son mellor comprendidas grazas ao anonimato, pois a xente xulga a idea en sí e non quen a transmite. Así pois, se o xurado e o público presente hoxe escollan a nosa postura, estarán apostando por unha sociedade que opina sen medo, pola igualdade á hora de recibir opinións e pola protección dos nosos datos persoais. Porque queremos ideas que voen, non que custen levantar. Finalmente, xa vimos como cambia o peso das ideas tendo anonimato ou non. Sen el, estas deixan de ser valentes, deixan de aparecer e convértense en algo que hai que pensar se merece a pena cargar. E cando unha sociedade se está preguntando se merece a pena falar, xa comezou a calar. Moitas grazas. Grazas, Martín. Pasamos a concluir este debate coa postura a favor do equipo da Inmaculada.
Jaco Destripador nunca foi identificado. Operou na sombra, sen rostro, sen nome. Durante meses aterrorizou Londres con total impunidade. E hoxe, case 140 anos despois, seguimos sen saber quen era. Moi bons días, compañeros debatintes, prezado xurado e público asistente. O meu nome é Antía Quiñoi e vou realizar a conclusión completamente a favor en nome coleximaístas e Nuclea de Lugo. Chegados a este momento final, é importante lembrar os puntos discutidos hoxe aquí. Para iso, gustaríame comenzar co caso do equipo contrario. Eles presentaron 3 argumentos. Un primeiro argumento de condición cara a expresión ao pensamento. Pero como xa ben dicimos nós, no noso terceiro argumento empírico, a percepción do poder, de poder actuar sen ser identificado é un predictor causal da ciberagresión. É dicir, canto maior é a confianza do usuario en non ser descoberto, máis probable resulta que incorra en comportamentos agresivos, que isto xa o explicou o meu compañeiro Oriol. Despois presentaron un segundo argumento sobre exposición dos datos persoais. Pero, como xa ben dixo o meu compañeiro Ignacio e explicamos no noso segundo argumento tecnolóxico, eliminar o anonimato non é unha utopía, xa é posible. Os datos demostran que cando os usuarios saben que poden ser identificados, publican menos noticias falsas. Xeran contenido de maior calidade. Que é iso, senón unha mellora social cunha Pero se non están convencidos, no noso primeiro argumento ético-moral xa falamos disto, xa que as consecuencias son graves e medibles. As vítimas de ciberacoso teñen 2,62 veces máis risco de desarrollar conductas suicidas. Dito isto, pasarei a recordar a nosa liña argumental basada na seguinte tese. A luz que guía o inocente tamén ilumina o cazador. Esta ten os seus alicerces en 3 argumentos. Un primeiro argumento ético-moral, no cal afirmamos que o anonimato elimina os freos morais. Un segundo argumento tecnolóxico, no cal afirmamos que eliminar o anonimato está dentro das nosas capacidades. E, por último, un terceiro argumento empírico, no cal afirmamos que as nosas metodoloxías presentan beneficios reais. En definitiva, a nosa posición non é só máis sólida, senón a que presenta solucións máis efectivas ante a proposición deste debate. De H. Chang a Jaco Destripador. Dos disturbios de Londres ás redes de pedofilia. A sombra do anonimato non discrimina, cubre por igual a vítima e ao verdugo. E nós hoxe afirmamos que ese prezo é demasiado alto. O anonimato ata as nosas ás. Defendamos a xusticia e voemos con verdadeira seguridade. Moitas grazas. Grazas, Antía. Damos por rematado este debate. Grazas aos 2 equipos participantes. Grazas ao público asistente por estar aquí. Noso xurado vimos deliberar, xa non hai feedback. En todo caso, moi boa sorte aos 2 equipos.